chegou o sábado, Sí. sábado pola tarde. E xa coa folga do comercio sería tremendo, porque a xente que se mete... A idea que defende o ensaio é de que a cidadanía debe responsabilizarse dos seus actos. Non se pretende traballar con cidadáns autónomamente, mas si se precisa a toma de conciencia. O movimento antiglobalización ensinounos un pouco iso, a forza que podemos ter, vixase no foro social galego que se celebra estes días, a forza que pode ter a cidadanía organizada. As propostas que vayamos destilando serán as que os gobernos acabarán aplicando. Os gobernos non son lugares onde predomine a imaginación, non? Creo que as ideas as toman sempre do exterior. E, en todo caso, eu non pretendía ter algo así como unha idea, unha proposta, sino quería levar aos lectores, as lectoras, a que reflexionasen sobre unha cuestión que damos por asumida ou por superada unha vez que adoptamos 3 ou 4 medidas que son máis ben de lavado de cara ou de tranquilizadores de conciencia fáciles. Non sei... Pero non ten dibuxos. Ah, mira, ten unha páxina para que dibuxeste. Ah, bueno, eso é mellor.